Agosto é un dos meses de máis desprazamentos e os condutores xa están notando no peto. O prezo do combustible segue subindo. Fíxense nos datos, o litro de gasolina custa de media 1,70, subiu un 18,5% desde que decaeu a rebaixa do IBE dos carburantes a principios de xullo. Aínda máis encareceu o diésel, que custa de media case 1,83 euros o litro. Parece que o contador non vai a parar nunca. España encadea a sétima semana consecutiva con subas dos prezos dos carburantes. Hoxe son os máis altos dende abril. As guerras de Ucraína e de Irán bloquean sobre todo a chegada de gasóleo. Sé que ha subido mucho, que está subiendo, pero en el entorno en el que estamos de guerras y de petróleo y Hormuz, pues es lo normal. Tamén hai que ter en conta que se van reducindo os descontos nos impostos que aplicará o goberno. Este mes son 10 céntimos por litro. Nada, isto é o plan de integral de resposta que o goberno sacou coas medidas fiscais que afectan aos impostos especiais que se aplican aos hidrocarburos e que o consumidor ten a súa disposición para o seu coñecemento. A suba coincide cunha das épocas con máis desprazamentos do ano. Hai quen poda forrar e quen non. Eu non podo evitalo, que son agente comercial e teño que andar por aí, pero busco onde me sale máis barato. A min o gasoil barato non me gusta. Non sei se é que está ben, que está mal, a mí non me gusta. Intento botar sempre en gasolineras boas, ¿va? Pasa que lo bueno es que aplicamos mucho o intentamos inculcar mucho lo de la conducción preventiva y eso parece que no, pero se nota muchísimo. O sea, el mismo vehículo conducido por distintas personas consume distinta manera. Entonces, la conducción efectiva y la económica, aquí se ven resultados. Con todo, os prezos en España seguen por baixo da media europea, pero para ver combustibles realmente baratos habría que buscar no arquivo. Así eran hai 15 anos. Ha elegido usted gasóleo diésel E-Plus Neotel. A xente xa é o que digo, mira pos precios, mira pa nós e compartimos unha sonrisa e decimos, bueno, a ver que ven mañán. Pois mañá xa é oficial, os prezos de referencia subirán un chisco máis, arredor dun céntimo.